Estamos aquí no lugar do Priorato, que debe o seu nome a un edificio que está aquí detrás, en que residía o prior do mosteiro de Pombeiro. O nome do mosteiro sobrevive no dunha extensa parroquia que comprende 26 lugares, que pertencen todos ao concello de Pantón, en Lugo. Ademais desta parroquia pantonesa, leva o mesmo nome un lugar do concello lugués de Cervantes. Con Artigo hai 3 lugares ao Pombeiro, 2 nos concellos de Vilalba e Ourol, tamén lugueses, e outro no Pontevedrés de Arbo. En feminino temos a Pombeira, que é un lugar en Cotobá de Pontevedra, e en plural temos as Pombeiras, aldea de Ponteareas, tamén en Pontevedra. Todos estes lugares son transparentes. Son formas que derivan do latín palumban, que significaba pombo, torcaza, e o sufixo correspondente ao latín arium, aria, ou formacións xa romances con pomba ou pombo e o sufixo colectivo abundancial eiro. Así pois, o significado é lugar onde abundan os pombos ou as pombas. Emparentados etimolóxicamente con pombeiro, pero con distinto sufixo, están os lugares Pombal e o Pombal, Pombar, acabado en R, e o Pombar, que en conxunto son máis de 30 en toda Galicia. Estes nomes indican a existencia neles neste momento ou en tempos pasados dun edificio, dunha construción destinada a albergar pombas domésticas para a cría de pichóns. O dicionario da Real Academia Galega non recolle a voz pombeiro. Para designar as edificacións xeralmente circulares cunha soa porta e con espazos interiores axeitados para que os pombas construan os niños, a Real Academia Galega só recolle a voz pombal, que define, eu creo que insuficientemente, como lugar onde viven as pombas domésticas. Polo tanto, se nos guiásemos só por el, os topónimos Pombeiro e o Pombeiro referiríanse, como dixen antes, ao lugar onde abundan os pombos ou as pombas, e non ao edificio. Pero o certo é que en textos da Idade Media vemos claramente que Pombeiro se refire a unha construción. Por exemplo, cando se describe a situación dunha herdade que di que está per está o Pombeiro vello. Este é un documento de San Clodio do Ribeiro e é do ano 1275. Modernamente, tamén algúns dos nosos mellores escritores usaron pombeiro co significado que o dicionario lle dá hoxe a pombal, é dicir, o edificio. Así, cando Otero Pedrallo habla en varias das súas obras de fidalgotes de pombeiro esmorenado, é dicir, destruído, derruído, ou cando di fuxiron as pombas do pombeiro. Tamén Cunqueiro di nalgún texto tiña nela un pombeiro e un hortiño con rosas. Filgueira Valverde fálanos tamén dun lugar que ten nos seus anexos un hórreo, un pombeiro, unha portalada. Os sintagmas referidos aos dous elementos característicos dos pazos, recordade aquel refrán castelán que di palomar e ciprés, pazo es, tamén aparecen en Cunqueiro, falan de pazos de pombeiro e alcipreste, pombeiro e alcipreste, fidalga de pombeiro e alciprés, di por exemplo Paz Andrade. Polo tanto, pombeiro é un nome referido a un lugar en que abundan os pombos e as pombas, pero tamén pode ser un nome referido a unha construcción. Esta segunda posibilidade é a que, coido eu, mellor lle cae aos topónimos con artigo o pombeiro que antes citei. Este pombeiro en que estamos atéstase co seu nome latino palumbario nun documento de principios do século X, do ano 921, que está editado por Duro Peña. Coa forma xa en galego idéntica á actual, o documento máis antigo que conservamos é unha carta do ano 1262, en que se fala dun Martín Pédrez,
prior de Pombeiro, que lle deixa a uns que debían ser parentes seus, porque tamén levan o apelido Pédrez, unhas terras coa condición de que lle desen ao mosteiro a metade do viño polo día de San Sebastiano e a metade do pan e das castañas e 2 galiñas boas nas oitavas de San Vicenzo. Obsérvese que neste documento, e en moitos posteriores, o santo padroeiro aparece como San Vicenzo, variante algo diferente da que hoxe é xeral nesta zona na actualidade, que é San Vicente. En contraste cos apelidos, cos lugares Pombal e Pombar, que deixaron bastantes apelidos, hai en Galicia máis de 300 persoas que levan o apelido Pombal ou Pombar, Pombeiro non deixou o apelido, aínda que sí temos algunha secuencia medieval en que aparece o topónimo, por exemplo, Roi González de Pombeiro, que era notario público nesta zona no século XV. Por último, non temos un xentilicio para os habitantes de Pombeiro, pero o recomendable, de acordo coa variedade letal da zona, sería Pombeirao, Pombeirá.